En Galicia, as peculiaridades xeográficas de cada comarca xeran, tal como vimos, un variado mosaico de microclimas e economías, responsable da concreción dun amplo conxunto de tipos edificatorios, os que non poderíamos deixar de engadir un último e fundamental conxunto: a arquitectura da xente do mar. Ao longo de 1195 kilómetros de litoral, móstranos Galicia a súa vocación mariñeira, ofrecéndonos, desde o Eo ao Miño, distintas solucións arquitectónicas cambiantes en función da evolución climatolóxica de cada tramo ribeirán ou das súas características litolóxicas. Lóxicamente, coa xeoloxía cambiará tamén a natureza do litoral e, por suposto, as tipoloxías de asentamento coas que o home ten ido tomando posesión do mesmo desde o comezo dos tempos. Fronte ao hábitat disperso do campesiño, o pescador necesita dunhas particulares localizacións, condicionadas pola necesidade de contar cun bo fondeadeiro e unha favorable protección contra as duras borrascas mariñas, agrupándose instintivamente dun xeito compacto na busca da protección natural de algún accidente xeográfico. E como consecuencia das propiedades desas agrupacións, cambiarán tamén as peculiaridades da casa vivenda. As edificacións dos pescadores ven en todo caso reducida a súa función ao simple papel de vivendas, localizándose sen deixar espacios libres en ringleiras de casas adosadas cunhas moi reducidas dimensións. Construcións levantadas sobre a topografía do lugar no seu estado natural, que dan lugar a estreitas e tortuosas rúas paralelas ao mar, cruzadas por angostas calellas, ás veces convertidas en ramplas polas que, en moitos lugares, se subían ás embarcacións para protexelas do mar nos días de temporal. Como resultado dunha economía fundamentalmente baseada no traballo do mar, no modelo de casa destes asentamentos costeiros desaparecen as dependencias utilizadas no ámbito rural para o coidado do gando, quedando agora reducidas ao papel de pequeno almacén no que se gardan as redes e o resto dos trebellos de traballo do mariñeiro, mentres que a vivenda propiamente dita pasa a contar cunha sala frontal, unha cociña de moi pequeno tamaño e un ou dous diminutos cuartos interiores. Esta é, sen embargo, unha arquitectura prácticamente extinguida. Nomes como o Barqueiro, Rinlo, Malpica, Corme, A Guarda traen a nosa memoria o recordo de fermosas vilas mariñeiras que no seu momento constituíron unha importante parcela desa arquitectura popular, hoxe irrecoñecibles ou sometidas a un importante proceso de destrucción.
Entre elas, pese ao incontrolado crecemento do seu conxunto, é sen dúbida Combarro a que aínda hoxe mellor pode apuntarnos as súas primitivas peculiaridades. Orientado ao nacente, a máis fermosa vila mariñeira do litoral galego, pégase ao bordo do mar buscando a protección dun pequeno cabo. Nela danse aínda hoxe cita o mar e a terra como dúas vocacións inseparables do pobo galego. O seu campo de hórreos testemunha da actividade agrícola co que o mariñeiro apoia a súa economía. Constitúe certamente un dos máis fermosos conxuntos da arquitectura popular europea. As calellas transversais articulan a aldea descendendo cara á auga, salvando con escaleiras o territorio rochoso sobre o que a vila asenta a súa presencia. Comunicándose con ela, unhas estreitas rúas paralelas axustadas á topografía nos sorprenden pola inxenua e harmoniosa beleza duns elementais soportais sobre os que se sitúan amplos corredores. Combarro, fácil é observalo, convértese na máis exemplar mostra da espléndida cantería que fixo famosos os artesáns galegos que traballaron e traballan o inmellorable granito do seu contorno, pero ademais ofrécenos unha xenerosa mostra dos distintos elementos constructivos que determinaron as peculiaridades da arquitectura costeira: casas do Pincho, patíns, corredores, soportais, galerías. Xunto a Combarro, Muros pode aínda mostrarnos tamén un peculiar conxunto de casas asoportaladas tras das que encontramos o casarío trepando cara ao monte. Fermosos soportais que encontraremos tamén no seu estado máis primitivo en lugares como Corme. Alí podemos aínda observar como un sinxelo arco de medio punto, directamente apoiado no chan, abre esta peza complementaria de edificación, protexendo a entrada a unha diminuta vivenda. En Corme, como en Corcubión ou cualquera outro enclave mariñeiro da costa atlántica, podemos aínda atopar algún illado exemplar da máis primitiva tipoloxía de vivenda aínda presente na Galicia mariñeira. Unha edificación coñecida como Casa do Pincho, modelo generalizado no noso litoral entre os séculos XII e XIX. O seu nome débese a que a súa fachada, habitualmente situada entre medianeiras, serve sempre como apoio do cumio da cuberta, podendo tamén constatarse a súa denominación como a Casas do Remo, por ter un ancho similar ao do remo dunha traíña. As casas terreas constitúen sen dúbida a máis primitiva e pobre tipoloxía de casa mariñeira, reducíndose a construcións de planta rectangular e mínimas dimensións cunha única dependencia interior.
Mais estas medievais solucións teñen xa desaparecido na maior parte das vilas da costa para dar paso a solucións arquitectónicas máis evolucionadas. Nas distintas comarcas das Rías Baixas xeneralízase o único modelo de casa mariñeira con acceso exterior a unhas vivendas sempre situadas no andar, proporcionándonos exemplos de patíns da calidade arquitectónica dos que observamos na vila de Cangas. Alí, a súa magnífica pedra permite ademais que a cachotería deixe paso ao perpiaño, achegándonos un amplo repertorio de fermosos canzorros e balaustres de cantería. Como no caso de Cangas, o patín mariñeiro, habitualmente situado no muro da fachada principal da edificación, abrangue, por outra parte, unha ampla gama de respostas construtivas en función das peculiaridades do seu emprazamento e máis das características das edificacións contiguas, aínda que a máis frecuente entre todas elas é sen dúbida a constituída por unha escaleira dun só tramo paralela á fachada e culminada por un patamal de non moi grandes dimensións. Volvendo ao norte, reflectido nas tranquilas augas de Mugardos, encontrarémonos outro elemento básico desta arquitectura, un corredor mariñeiro que xogou un fundamental papel ao longo de toda a cornixa litoral. Unha balconada sustentada sobre canzorros de pedra ou madeira e pechada frontalmente por un antepeito de balaustres verticais pintados, como a carpintería dos distintos ocos de vivenda coas fortes cores utilizadas para as barcas dos seus propietarios. Ademais dun excelente elemento protector dos ocos fronte ao vento e a chuvia, o corredor habería de converterse nun extenso conxunto de magníficas solainas pétreas, como as que aínda podemos admirar na vila de Combarro. Para rematar esta breve visión dos distintos componentes da arquitectura mariñeira, resulta finalmente necesario constatar a importancia e presencia na mesma dunhas galerías xurdidas nas distintas vilas da costa a finais do século XVIII. Nelas, os carpinteiros de Ribeira trataron de reproducir nas súas vivendas os vellos castelos de popa das embarcacións por eles construídas, dando lugar a unha enriquecedora evolución do corredor a través da súa transformación nun pequeno invernadoiro que contribuirá á climatización da vivenda. A galería proporciónanos así unha magnífica mostra da capacidade dos seus descoñecidos autores para elaborar suxestivas alternativas que levaron aquelas primeiras solucións anónimas a converterse nun dos elementos arquitectónicos máis frecuentes na nosa posterior arquitectura vilega. En Muros podemos aínda hoxe encontrar unha das máis antigas e fermosas prazas galegas. Na coñecida Praza da Pescadería, xunto co casarón do antigo concello e a Torre do Reloxo,
podemos observar un bo número de primitivas formas de soportal que nos ofrecen máxicas secuencias arquitectónicas como froito da súa reiteración. Soportais de forte carácter popular que tiveron unha constante presencia nas irregulares rúas sobre as que se conformaron ao longo dos séculos as vilas mariñeiras do noso litoral. Unhas vilas que, no seu desenvolvemento, encontramos hoxe fortemente transformadas, xa convertidas en cidades, pero nas que moitos dos trazos da arquitectura popular continúan mantendo unha singular presencia en cada un dos seus conxuntos históricos. O soportal, recollido pola arquitectura urbana como funcional solución arquitectónica fronte á nosa húmida climatoloxía, aparece tamén en distintas cidades e vilas galegas, conformando rúas e prazas limitadas por claustros continuos que posibilitan o tránsito dos veciños a salvo da chuvia. É esta unha solución que, cunha tradición que alcanza as nosas vilas medievais, posibilita a localización a cuberto dos postos de venda dos distintos produtos ofrecidos polos artesáns, comerciantes e labregos, ofrecéndonos nos días de mercado un animado e popular aspecto. Reducidas a agrupacións tradicionais, singularizadas ademais pola aparición dunhas frecuentes e ornamentadas galerías, localizadas fundamentalmente nas plantas máis altas da edificación, nas que podemos aínda encontrar a medida exacta e familiar da cidade tradicional. Mais, como xa vimos, a realidade está levando a nosa arquitectura popular á súa transformación e destrucción a un ritmo dificilmente contible. A menos que se aborde unha inaprazable toma de decisións para evitar a desaparición dun insustituíble patrimonio cultural que significa para Galicia unha parte esencial da memoria que a identifica co seu pasado, e se inicie a súa intelixente rehabilitación. En moi poucos anos, as imaxes ofrecidas neste abreviado achegamento á nosa arquitectura popular serán tan só un recordo. Son as nosas, sen embargo, unhas suxestivas edificacións anónimas das que, desde a busca dunha nova e racional arquitectura, ben poderíamos extraer un extenso número de ensinanzas. Circunstancia que, como remate desta reportaxe, ben podería levarnos a presentar unha pregunta final. Que podemos realmente aprender desta bella cultura arquitectónica? Non resulta difícil recordar que, tal vez, a maior virtude da arquitectura popular estea en ter sabido atopar case intuitivamente o delicado punto de equilibrio entre cada necesidade e a súa adecuada solución construída. Un equilibrio que implicou uns estimables resultados estéticos que en ningún caso constituíron a meta dos seus autores.
A súa finalidade última, como en toda rigorosa arquitectura, non foi outra que a de dar a cada espacio arquitectónico a forma e a medida que a súa función requería. Esta, e non outra, debería ser, despois de todo, a auténtica aspiración de todo creador de arquitectura.